Ola, nenas, nenos e profesoras de Puerto Rico. Aquí en Galicia, en Pontevedra, estamos encantados, felices de falar con Puerto Rico. A ver, nenos, como lles decimos todos. Hola, Puerto Rico! Hola, Puerto Rico! ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Bon Nadal! ¡Bon Nadal! Un aplauso, aplausísimo. Eu son Anxo, fun profesor de nenos maiores, pero teño un neto de 3 anos que se chama Aldán e estou feliz de falar con nenos e nenas do outro lado do mar Atlántico. Falo en galego. Entenden algo? Vostedes falan inglés, pero tamén falan español, o idioma das tradicións, dos antepasados. Por eso lles gusta tanto. Aquí en Galicia falamos español, como a vostedes. Pero tamén falamos o idioma de Galicia, o galego, que é o idioma das nosas tradicións. Miren, atendan. En galego a Navidad chámase Nadal. E as cancións de Navidad son panxoliñas. Aquí neste colexio Crespo Rivas estamos moi nerviosos, pero moi felices, porque todos os nenos e as nenas lles imos cantar unha panxoliña aos nosos amigos e amigas de San Juan de Puerto Rico. Unha canción de Nadal. Xa verán como lles gusta. Voulles explicar a canción que van cantar todos estes nenos de Pontevedra. Miren, aquí en Galicia, cando ven o Nadal é inverno, chove, vai moito frío e as montañas están cheas de neve. Están cobertas de neve branca e fría. Bueno, aquí en Pontevedra, onde vivimos nós non, porque estamos ao lado do mar, pero nos montes que hai por aí por Galicia, sí hai moita neve. Na canción, na panxoliña, a neve ten moito frío e quere meterse ao calorciño da Navidad. Por eso está tumbada nas follas dunha árbore que é o carballo, o roble, e canta como se fora un paxariño, como se fora un gorrión, un pardal. Imaginen, o Nadal son as festas do cariño, de xuntarnos as familias, de darnos moitos abrazos. Pois así a neve é como se fora un neno que tamén quere calor, quere cariño, e cantar como se fora un paxariño. A ver se lles gusta. Miren, as profesoras e os nenos deste colexio preparárono con toda a ilusión para vostedes, para San Juan de Puerto Rico, porque nós queremos ser como a neve da canción para vostedes. Queren cantarlles e darlles todo o seu cariño, acompañalos nestas festas e mandarlles millóns de abrazos. A ver eses abrazos para Puerto Rico. E agora moitos bicos. Ui, cantos! Así que, amigos e amigas de América, vai para vostedes e esperamos que lles guste. Agora mesmo vai a canción.